Bueno, en primeiro lugar foi por cercanía, eu vivía aquí en Lugo e unha das primeiras opcións que apreciei foi a cercanía. E despois o trato familiar, que neste campus é o que se valora tamén. Un trato cercano, familiar e bueno, nese sentido foi eso. Porque é un campus tranquilo para desarrollar os teus estudios, no que podes estudiar perfectamente, o trato cos profesores é moi cercano, e, bueno, nese sentido, sería un pouco os principais motivos. A tranquilidade para poder estudiar. Profesionalmente foi moi importante, porque eu fixen as prácticas da carreira, empecé a traballar e desde aquela sigo traballando. Basicamente, foi o máis importante.